Que tal, como están? Benvidos. Comezamos os nosos preguntoiros nesta semana cos nosos representantes políticos. E o primeiro en visitarnos aquí no plató, como sempre, é o voceiro do BNG, Rubén Cela. Rubén, benvido, moi boas. Moi boas. Pois imos comezar por algunha cuestión do pleno da semana pasada. Xa quedou claro, xa fixemos debate sobre ese asunto, que quedaron aprobados inicialmente os orzamentos para este 2018, pero agora a vida continúa, hai que ir vendo que vai pasando ao longo dos vindeiros meses. Eu quería facer referencia concretamente a unha proposta que vostedes levaban a marxe deses orzamentos a esa sesión plenaria. Tratábase de propoñer que se arranxen un total de 321, máis ou menos, deficiencias que vostedes detectaron en 40 autobuses urbanos nun informe, non, que presentou o BNG. Son concretamente 325 deficiencias. Xa foi aprobada esa proposta. Contenos un pouquiño de onde xorde todo este problema. Bueno, e que hai que facer para que finalmente se poida arranxar todos estes bueno, problemas? O primeiro que hai que dicir é que hai unha parte importante desas 300 e pico de deficiencias que hoxe xa están solucionadas. Uh-huh. Hai outras que non son menos importantes que siguen sin solucionarse. Non? De onde nace isto? Bueno, pues nace de falar con usuarios do transporte público e con as persoas que con total seguridade saben máis a respecto de como están os buses urbanos, que son os condutores dos propios autobuses. Non? Entón, que é o que acontecía en Santiago? Bueno, pois eu creo que esta é a mostra evidente de que hai unha falta de mantemento que non é aceptable. Non? Estas 300 e pico deficiencias, algunhas non menores, e, por tanto, que teñen que ver pois, ca propia seguridade das e dos pasaxeiros, foron detectadas nunha auditoría que se realizaba no mes de abril, non? Do ano pasado. Non? Entón, é certo que a partir da auditoría hai unha serie de cuestións, as que teñen que ver sobre todo con seguridade, as que teñen que ver co estado de neumáticos, outro tipo de cuestións, pois que xa se arranxaron relativamente rápido, pero hai outras que siguen sin arranxarse. Non? A cuestión é que se chegou a un punto onde tiña máis de 300 averías nunha flota relativamente pequena, non? O que quer dicir pois, que durante un período bastante importante de tempo pois, non se fixeron as labores de mantemento realmente necesarias. Non? A partir de aí, bueno, eu creo que isto requiere unha reflexión un pouco máis de fondo. Non? Agora mesmo hai un problema. Bueno, nos fixemos un pouco esta iniciativa por unha cousa, porque nos tíamos medo a que o goberno municipal, co tema este de que se vai a licitar, en teoría, en breve, pois a nova concesión do transporte público en Santiago, diga, bueno, non vou arranxar nada, porque como vou a licitar relativamente dentro de pouco e dentro da licitación vou a solicitar que se cambien unha serie de buses, que con unha serie de anos, etc. Bueno, pues tirando así, ir tirando. Non? ¿No? Bueno, nos o que decíamos é, oiga, que ninguén teña tentación de decir vou ir tirando cando está xogando ca seguridade dos veciños e veciñas de Santiago. Non? Entón, un pouco dai naceu iso. Non? Decir que actualmente estamos fora de contrato nunha concesión tan importante como o bus urbano. Non? É certo que existe unha cláusula neste contrato que obliga a empresa concesionaria a seguir prestando o servicio aínda que non haxa contrato. Dice, hai unha cláusula que di, oiga, como Santiago non pode estar ni un só día sin bus urbano, pois si por calquera razón expira o contrato e aínda non está licitado e resolto o novo, pois vostede non é que poida, é que tenga a obriga de seguir prestando o servicio hasta que haxa unha nova concesionaria. Non? Entón, eso é certo, hai ese respaldo, ninguén vai a quedarse sin transporte público, pero non é menos certo que agora mesmo non hai contrato e é unha situación un pouco anómala. Entón, nos o que pedimos é que eso se resolva canto antes e, mentras non se resolve, que esas deficiencias detectadas na auditoría non son as máis importantes, sino o conxunto das deficiencias pois que se solvente. Non? Bueno, pues estamos falando de deficiencias no que son os vehículos, os autobuses urbanos. Como vostede ben apuntaba, tamén é un servizo que está sen contrato, un dos servizos que vostedes dende a oposición sinalan sempre como exemplo de duns cantos servizos que están sen contrato neste momento. E temos que falar que hai un plan de mobilidade á vista, que pretende remodelar as liñas de autobuses e reordenar un pouco o transporte urbano. Tendo en conta todo isto que acabamos de dicir, non sei o que futuro lleve ou se ve que está ben definido ese plan, se pode sair adiante en breve. Sí. A ver, amigo, que me plantexe dúbidas, algunhas cousas, non? Eu, ca filosofía do plan, ca música do plan,
Eu estou totalmente de acordo, quero dicir, que non está de acordo con mellorar a frecuencia das liñas máis usadas do bus urbano en Santiago. Que non está de acordo con dotar de algún tipo de transporte público para determinadas zonas do rural que agora mesmo quedarán fora da rede de transporte municipal. Pois, por suposto que estamos de acordo. Quen non vai estar de acordo ca idea de poder implementar axudas no bonobús pois, para persoas en situación de desemprego ou incluso, está un pouco máis discutible, pero bueno, manter a continuidade que fai a Xunta de Galiza de gratuidade para menos de 18 anos e demais. Creo que ninguén pode estar en desacordo. Quen pode estar en desacordo con dotar, nesta caso, unha liña, podrían ser máis, con outra tipoloxía de buses eléctricos, menos contaminantes, que pode dar servicio a parte do casco histórico que agora mesmo non tiña, ou a barrios da cea que non tiñan transporte público, como pode ser a Almáciga, ou outras zonas onde non chegaba, como Angrois, ou... Ca filosofía, en xeral, eu creo que podería haber un amplo consenso, non? Outra cousa é a materialización práctica, vale? Porque o que di o concelleiro é que, bueno, redefinen esas liñas, pero que ninguén vai sair perdendo, o sea, que todo o mundo sale mellorando, pero que ninguén sale perdendo. A mí pareceme difícil, non? Porque eu creo que con esa redefinición de liñas necesariamente vai haber determinadas paradas que hoxe funcionan, que necesariamente non vai seguir funcionando no futuro, habrá que ver exactamente como, cales e con que funcionamento. Non queda nada claro como vai ser ese hipotético transporte a demanda o rural, nin o propio concelleiro foi capaz de explicálo na reunión que houbo e, bueno, preocúpanos como se vai prestar eso. Nin siquiera foi capaz de decir se eso se vai prestar con buses, con taxis, como vai a ser o mecanismo, non? E despois hai unha cousa que igual xa por deformación profesional, non? Pero como economista, bueno, non hai que ser moi lince para ver que as contas non cuadran, non? Quer dicir, é imposible facer todo o que se di que se vai facer se eso non implica un incremento do gasto do Concello de Transporte Público moi sustantivo. Hoxe, o transporte público lle costa ao Concello de Santiago 4,5 millóns de euros, que non é precisamente pouco, non? Unha parte importante é a compensación precisamente da gratuidade para persoas xubiladas, pero é evidente pois, que é un servicio deficitario e, por suposto, o transporte público, por definición, para nós, non ten que ser... Bueno, por suposto que non ten que dar beneficio, pero ni siquiera ten por que quedar a pre. Quer dizer, te estás prestando un servicio público e por eso é público, ¿no? Para garantir unha igualdade de acceso, pois, ou a maior igualdade de acceso posible, por conxunto da veciñanza. Pero, bueno, a mí me parece que algúns dos cambios que están propostos aquí pois, desde logo, supoñe un incremento sustancial do custo do servicio, haberá que velo, non? Pois haberá que ver, como decimos, unha das cuestións das que estaremos pendentes durante os próximos meses. Estamos falando de mobilidade, teño que preguntarte tamén, Rubén, polo servizo da hora e do guindastre, porque vostede hai uns días pedía ou cre firmemente que ese servizo tería que ser interrumpido, suspendido. Xa sabemos que hai toda unha situación ou a legal ou ilegal, non sabemos moi ben como dicilo, pero hai certas irregularidades nese funcionamento do servizo da hora. Vostede pedía a Compostela Aberta que interrumpira ese servizo, o concelleiro Xanduro falaba de que vostede tiña que estar máis pendente do que pasaría cos traballadores da empresa que agora mesmo está a prestalo, que é Setex Aparqui, que non se podía falar de suspender este servizo. Vostede, que postura ten agora mesmo? Que cree que habería que facer? Mire, para empezar, eu creo que o servicio agora mesmo habría que interrumpilo, pero que para mí non ten discusión. E eu creo que o goberno está actuando con moitísima frivolidade e con moitísima lixeireza con este tema. Eu, desde logo, se fora o alcalde, non me querría ver diante dun xuiz tendo que explicar isto. Non querría, porque ten difícil explicación. E, de feito, pois, hai un caso bastante homologable a Santiago, onde houve un tratamento totalmente diferente, que foi na cidade de Lugo, non? Na cidade de Lugo tamén unha sentencia judicial que anulaba pois, o contrato da concesión dese servicio de hora de guindastre, e o que fixo a alcaldesa de Lugo, desde o meu punto de vista, con bo criterio, foi diferenciar, non? E dicir, mire, a min aquí hai unha sentencia que me di que esta empresa non pode seguir prestando este servicio, bueno, eu entendo que o guindastre é un servicio esencial para Lugo, porque eu non lle podo dicir un veciño, unha veciña, que lle aparcan un coche diante do seu vado, que non ten un teléfono onde chamar para que retiren ese coche.
isto é un servicio público e non se pode deixar de prestar, non? Ou que te aparquen en dobre fila un coche que ti non podes sacar o teu e que non teñas onde poder chamar, non? Portanto, como servicio esencial, aínda que hai unha sentencia que me diga que non tal, eu teño que poder seguir mantendo excepcionalmente ese servicio. E outra cousa é agora. Agora non é un servicio esencial. Ti podes disfrazalo como queiras, vale? O Concello de Santiago di que sí, é un servicio esencial, pero non o é. Non o é. Entón, cal é o problema para mí? Para mí o problema é que hai unha sentencia de setembro de 2015, que se di pronto, setembro de 2015, onde hai un xulgado que lle di o Concello de Santiago, oiga, esa empresa non pode seguir prestando ese servicio. Por qué? Porque cometeu unha ilegalidade, gañou este concurso facendo trampas. Por qué? Porque dixo que tiña unha parcela de 3.000 metros cuadrados que obrigaba o concurso e ao final non tiña unha parcela de 3.000 metros cuadrados. Eso unha empresa que denunciou e hai esa sentencia. Bueno, o Concello non interrompiu o servicio, seguiu prestando, pero que a maiores dixo, bueno, eu vou cumplir a sentencia remunicipalizando. Non se haya advertimos, a sentencia non se cumpra así. A mí pareceme estupendo que se queira remunicipalizar este servicio e outros. Ahora, eso non ten nada que ver co cumprimento dunha sentencia. Bueno, entrou por aquí e saliu por aquí. Bueno, esa bromita de non atender algo que lle decíamos desde o BNG, pues, claramente, vai costar aos veciños e veciñas de Santiago posiblemente 700.000 euros. E isto non o di Rubén Cela, dio o Tribunal Superior de Justiza de Galiza, que xa fixe un auto onde lle di o Concello de Santiago que pola súa mala actuación, ahora mismo non é reversible, porque pasou moito tempo, e polo tanto que terá que indemnizar a empresa que quedara segunda, e a que non lle deron a concesión, co 6% do contrato, é dicir, 700.000 euros. Por non facer ningún traballo, ollo, 700.000 euros de todos os veciños de Santiago que vai haber que pagarle unha empresa que non prestou ningún servicio. Pola mala xestión de Compostela Aberta disto, non? Entón, chegados a este punto, é moi difícil de explicarlle un xuiz, desde logo, a min costaríame explicarlle como, desde un xulgado Merín, en setembro de 2015, que esa empresa non pode seguir, e que estemos en 2018 e siga. Pero que todavía é máis difícil de entender cando o contrato completo rematou en xaneiro de 2017. O sea, hasta xaneiro de 2017 era todo irregular. Pero, bueno, ainda había un soporte contratual, pero é que desde xaneiro de 2017 non hai nada. Non hai nada. Entón, non só non castigas, entre aspas, a unha empresa que fixou trampas, ou cun xulgado de que fixou trampas, sino que non só non lle castigas, sino que lle regalaxe xa un ano enteiro de contrato e o que quede, porque, sabes, estamos en 2018 e isto sigue. Entón, ollo con isto, porque alguén podría interpretar incluso que se pode estar prevaricando, non son xurista, non teño un criterio definido sobre iso. Ahora, que non está ben o que está facendo o goberno municipal, é evidente que lle vai a costar a bromita os veciños e veciñas de Santiago 700.000 euros, tamén. E por último, non sempre defendimos unha cousa e o vamos defender ata o final. E é que o mellor xeito de remunicipalizar agora é suprimindo. Vale? Que quero dicir con isto? Bueno, que hai experiencias, como a que ten desenvolvido o BNG na cidade de Pontevedra, que demostran que ti podes ter un sistema de rotación de vehículos para que ninguén aparque imagínate, na Rúa do Orrio e que deixe ali o coche toda a semana. Eso non é razonable. Oye, quen quera ter unha plaza de garaxe, pues, terá que alquilala ou comprala. Pero o espacio público é de todos e de todas. E, por tanto, ten que haber rotación. Eso non o discute ninguén. O que discute o BNG é que haxa que pagar diñeiro por aparcar o coche en superficie. Eso que discutimos nós. Porque eu quero recordar unha cousa. O 100% do diñeiro que se recauda nas maquinitas da hora vale exclusivamente para pagarlle os salarios traballadores e traballadoras que vixilan a hora. ¿No? Que se fai en Pontevedra? Bueno, pues o que se fai é que teñen un vehículo con cámaras que vai facendo circuitos. Ti sabes que só podes aparcar, pues, imagínate, media hora, 40 minutos, o tempo que este definido, fai os circuitos, se te pasaches, pues, multa. Pero non tens que pagar por estacionar. Eu creo que con ese sistema gañaríamos todos. Compostela Aberta nin o plantexa. A partir de aí, oiga, mire, eu cos traballadores son o primeiro que teño clarísimo que ese é o primeiro punto que ten que estar arriba da mesa. Porque aclaramos que Xan Duro dicía que perderían os seus dereitos laborais. Non exactamente así. E agora me explico. Primeiro, eu alegrome que o goberno se empeza a preocupar agora polos traballadores. Porque a primeira queixa que nos plantexou a nos o Comité de Empresa foi precisamente que o goberno municipal, desde que iniciou o procedimento de remunicipalización ata que se reuniu por primeira vez cos traballadores, pasou un ano. Vale? Un ano. Entón, a mí me parece estupendo que agora pues, o goberno se preocupe polos traballadores, como non podría ser doutro xeito. Poderon empezar antes, pero está ben. ¿No?
Ahora, o que digo é que hai mecanismos para poder garantir unha solución razonable para a cuestión dos traballadores, non? E que, por tanto, nós nunca defenderíamos unha solución pues, que implique, imagínate, pues, o despedimento de golpe da plantilla. Para nós eso non sería nin asumible nin razonable, pero hai mecanismos de incorporación desa plantilla pues, o propio servicio de vixiancia novo da hora, de incorporación á empresa municipal Tusa dos parques, dos aparcadores públicos que ten a cidade actuais e os que poida ter no futuro, e, bueno, poder haber outro tipo de sistemas entre prexubilacións e outro tipo de cuestións. Eso é o que creo que hai que sentarse nunha mesa cos representantes dos traballadores, cos sindicatos que son os lexítimos e os correctos interlocutores e buscar unha solución favorable en termos de cidade. Non? Ahora, para o BNG, o que non hai discusión é que o mellor xeito de remunicipalizar agora é, desde logo, suprimíndoa. E creo que é unha cuestión de vontade política. E é contrastable, isto que propomos nós non é algo que se nos ocurrira unha rutada, non? Quen queira que vai á cidade de Pontevedra, que vexa como funciona e se os veciños e as veciñas están contentos ou non. E quen queira que pregunte á veciñanza de Santiago se a veciñanza de Santiago prefire un sistema de rotación gratuito ou prefire un sistema de rotación de pago onde o que se paga non revirte na cidade, o único que revirte é no sistema de vixiancia e de control. Non? Bueno, pois é o que está enriba a mesa. Pois imos terminar, Rubén, con outro tema totalmente diferente, que é esa bella terminal de Lavacolla, o antigo aeroporto. Está ese recinto, esas instalacións están abandonadas e vostedes requerían de Compostela Aberta que informara, se fixo algún movimento para ver que uso se lle pode dar a estas instalacións. Sí, non sei se saben algunha novidade. Non, o de pedir información é un pouco retórico, non? Porque eu creo que non se fixo nada, non? Pero non exactamente que pidamos información, non só ahora mismo que pedimos é información e que o goberno teña unha actitude proactiva, non? No sentido se poña as pilas con respecto a claro, esta... Claro, e sobre todo que teña proposta. O sea, a actitude non pode ser estar aquí sentado, bueno, a ver que fai a ENA ca bella terminal. Ti como alcalde da cidade, sexa ou non competencia túa, é algo que pasa no termo municipal de Santiago, tens que ter preocupación. Como non te vai preocupar ter unha terminal ali criando silvas que non ten ningún sentido? Bueno, é un problema que vende bello, O BNG, xa no Congreso dos Diputados, a través de Francisco Jorquera, levou no seu día múltiples iniciativas antes de que pechara e se puxera en funcionamento a nova terminal, de que antes de abrir a nova terminal non teía sentido non ter claro que se iba a facer cabella. Vale? Entón, naquel momento, a ENA tenía tres posibilidades. Unha, adicala a usos aeroportuarios. E iso podía ser pues, unha terminal para liñas de baixo coste, como marcado o plan director, podía ser facer unha gran terminal de carga con eso, podía ser un centro de formación aeronáutica, o que fora, ¿no? Vinculado a aeronáutica. Opción 2, adicalo a outra cosa totalmente diferente. E opción 3, derrubala. Eso eran as tres opcións que tiña realmente a ENA no ano 2009. Cal é o problema? Que optou pola peor de todas, que ninguna. Nada, está aí. Non facer absolutamente nada, ¿no? Entón, a partir de aí, pues aquí hubo ideas do máis dispares, non? Algúnas un pouco disparatadas, porque hai que lembrar que ali non se pode facer calquera causa, que ti tens que estar suxeito á normativa de seguranza aeroportuaria, non? Entón, non podes facer calquera cousa, pero aquí xa se ten falado de unha gran outlet, de facer un hotel de baixo coste vinculado ao aeroporto, de facer un pazo de convencións, porque, bueno, é moi diáfano e non sei que, de poder facer un museo da aviación de Galiza, de facer un viveiro de empresas, de facer un albergue de peregrinos, bueno, aquí se ten falado xa de todo e algo máis. Pero nada... Nada concreto, e non só que lle pedimos ao Concello, é o Concello ten que ter opinión. Entón, que cree o alcalde de Santiago, que cree o Concello que se debe facer na bella terminal? Con independencia de que non se sea competencia túa. E o que lle pedimos ao alcalde é, oiga, xunta a cidade. E a cidade non só somos os partidos políticos. Pois é a Cámara de Comercio, os empresarios, os comerciantes, o asociacionismo. Oi, poñamos en riba da mesa. A ver, dos usos posibles, primeiro, cales son técnicamente viables, porque non vamos a propor algo que despois cheques a ENA e te digan, oi, mire, usted lea esa normativa, pero aquí non se pode facer un albergue de peregrinos por isto, por isto e por isto, non? Entón, primeiro, alternativas viables, e segundo, que se sean de interese público, non? E que teñan un retorno positivo para Santiago. E a partir de aí, facer presión. Eso que ten que facer un bo alcalde e un goberno con iniciativa. Non simplemente eu escoito unhas declaracións do alcalde que digo, bueno, esta non é a forma de proceder. Ele decía,
nós estamos dispostos a escoitar propostas. Uh-huh. Digo, como que estás disposto a escoitar propostas? A actitude non é sentarse aquí a que alguén veña cunha gran idea. Eres o alcalde de Santiago, lideras a cidade e o concello ten que ir a AENA e pedir unha reunión co ministro, co presidente da AENA e dicir, mira, nos como Santiago entendemos que aquí hai que facer isto, isto e isto. E xa te dirán, pois mira, non é viable, ou é moi caro, ou non hai operador para facelo, ou o que sexa, pero tita posición, eso que lle pedimos ao goberno. Non? Que non sigan pasando anos deteriorándose o edificio, porque ademais cada ano que pasa pois é máis difícil despois reutilizar, porque se deteriora moito. Non? Bueno, pois outra cuestión que apuntamos na senda. Rubén, ata aquí, moitísimas grazas, como sempre, por acompañarnos. Moitísimas grazas a vos. E a vostedes tamén, graciñas por atendernos un día máis. Volvemos mañá con máis entrevistas aquí no Preguntoiro.